No ano 1955, Evaristo chegou a Buenos Aires da man da súa nai para comezar unha nova vida na cidade que xa acollera a seu pai uns anos antes. Dende entón, Evaristo criouse e formou a súa familia en Argentina. Hai máis de 50 anos que Evaristo viaxa todos os anos á súa querida parroquia de San Cristóbal de Carnés, en Vimianzo. Pero hoxe foi a nosa vimiancesa de cabeceira a que lle fixo unha visita á súa casa, na zona da Avellaneda. Hola, Evaristo. Oh, que tal? Bos días. Encantada, moitas grazas por recibirnos na túa casa. Bueno, adiante, adiante. A ver, Evaristo, cantos anos tes ti e canto tempo levas en Buenos Aires? Aquí na Avellaneda. Teño 76 anos. Sempre aquí vivindo en Wilde, non na mesma casa, pero vivindo en Wilde. Vin con 6 anos, no ano 55. Con 6 aniños. Si, meu pai viñera uns anos antes, e depois reclamou a miña nai, a máis a min, e viñamos no ano 55. E viñestes no 55. Mira, de orixe, teño aquí eu a sorte hoxe de estar cun veciño, porque de onde és? De Vimianzo, do Mouso, da parroquia de Carnés. A parroquia de Carnés, aí a fajía de Carnés, que se saiba, que se saiba e que se coñeza. Sí. Pois veña, a tomar un café, entón. Sí, adiante. Aquí teño para presentarche a dos veciños nosos. Como andas? Usted é de? Vilariño de Roa de Sobrado dos Monxes. De Sobrado dos Monxes. E este é o daquela, este é o outro veciño de Vimianzo. Pero de Vimianzo. De Carnés, daquela. Séntate, a ver, Carlos, séntate aquí. Como é a Avellaneda? Porque teño entendido que é un barrio no que hai moito galego, non? Muchísimos. Mira, en Avellaneda temos o Centro Galego de Avellaneda que xa ten 125 anos cumplidos. Así que a historia dos galegos en Avellaneda non é de agora, sino de hai moitos anos atrás. Pois aquí temos unha señora enfrente que tamén é de Vimianzo, un poquinho máis ao lado de Fisterra. Pedro vive aquí a 50 metros, ao lado del outro máis. Carlos a 50 metros, por aí hai máis xente. Bueno, aquí, prácticamente aquí chamaban en un tempo Carnés Pequeno. O Carnés Pequeno. Porque tiñamos máis, non era pequeno, porque tiñamos máis xente de Carnés aquí que en Carnés. E vos dous que acordos tedes do barco, de vir na viaxe en barco? Yo tenía 10, él tenía 6, yo tenía 10 años. Así que bueno, lindo porque comía bien. Lindo porque comía ben. Claro, había moita comida. Me acuerdo que venían unas chicas alemanas hermosas, simpáticas. No, lo pasamos muy bien el barco, la verdad que es muy, muy lindo. Pensabades que Alba ía pasar por Argentina sen probar o asado? Nada diso. Xa se encargou o noso convidado de levala a un bo restaurante. Trouxéchesnos a un sitio máis que típico para vir comer asado, ou que? Sí, é típico, é un típico restaurante de barrio. Non é unha zona turística. Aquí, isto que estamos vendo aquí, non é o asado aínda, o asado non é o despois. asado. Isto é entrante, que son chorizo, chinchulín, en España non se conocía moito, chorizo, morcilla, isto proboleta, este é un tipo de queixo que... Ai, meu Deus. Vamos con la entranita, que esto acá en el corte argentino es lo mejor que hay. Bueno. Vamos un poquito, lo interrumpimos sí. ahí. O máis típico realmente é facelo asado na casa, non? Non, o asado típico é asado na casa, porque un sabe a carne que compra, sabe como preparalo, porque hai xente que lle gusta máis cocido, outros non tanto, e é comerlo en familia. Además, o asado é toda unha ceremonia, porque o asado empeza mañán cedo, por aí tomando mate ou tomando un vermú, falando, se é un grupo máis ou menos grande, xogando a baralla, e depois, cando está o asado listo, bueno, chámase a comer e ali compartimos todo. Evaristo, nisto és máis argentino que galego. Non? Sí. Nisto do asado. Sí. Sí. David, dalle. A ver, vou probar o criollo. Se me ve miña nai.
Para rematar a ruta con Evaristo fomos ao barrio de Boca, famosísimo mundialmente polo equipo de fútbol, e a unha das súas zonas máis coloridas, Caminito. Estamos no barrio de Boca, Na barrio da Boca, sí. que seguramente os futboleiros ben saben Claro. de que estamos falando. Este é un barrio típicamente italiano, porque os bocas chámenlle Xeneifes porque son genoveses, de Génova. Entonces este é un barrio de italianos. Nós os galegos estamos un poquinho máis alá, uns 1000 metros máis alá, que chaman o barrio de Barracas. Caminito é un anaco de calle que en un tiempo era unha vía de tren. Unha vía de tren que chegaba hasta aquí ao puerto e que en algún momento quitaron a vía do tren e quedou ese caminito que hoxe recorre a xente. Ten unha particularidade, aquí era puerto, entonces a pintura que sobraba dos barcos era que se levaban para as casas e pintaban por anacos, hasta onde chegaba a pintura. Evaristo, contame ti a que te dedicaches toda a vida aquí? Fixo un poquinho de todo como era naquel tiempo, despois aos 15 anos, mentre estudiaba, empecé a traballar en oficina, facendo traballo que nos chamamos de cadete, que é o mandadero da oficina, e aí foi traballando, bueno, traballei en empresas moi importantes, en gaseosas como a máis importante do mundo, traballei na súa oficina, fábrica de papel, metalúrgica, traballei tamén moitos anos nun banco. Boca. Os de Boca? O de Boca, sí. Os de No Boca, solamente- que van celebrando antes do partido. Buenos Aires ten moitísimos equipos. Sí, eu entendo que debe ter uns 40 entre Capital e Gran Buenos Aires, entre primeira e segunda división, e cada equipo está identificado con unha colectividade. Parece mentira, non? É dicir, aquí, por exemplo, nós os galegos temos estamos identificados con Independiente de Avellaneda, que é o club dos galegos. Porque Avellaneda era o barrio dos galegos. O barrio dos galegos. Alá polos anos 60 ou 70 iba moito ao estadio, e cada vez que había unha festa tiñamos unha banda de gaitas que daba a volta alrededor da cancha. Daban 2 ou 3 voltas alrededor do estadio tocando en cada festa importante de Independiente. Naqueles tiempos Independiente ganaba todas as copas de aquí de Sudamérica, Copa Americana, todo, pois estaban eles ali tocando. Mira, sei que non é prato do teu gusto despedir desde aquí, desde Boca, pero xa que falamos de fútbol, pois despedimos desde aquí, desde Boca. Desde Boca, sí. Mándalle un bico a Carnés, mandamos un bico a Vimianzo xuntos e A dicimos todo adeus. Vimianzo e a Carnés en especial, que é a miña parroquia, así teño que falar de aldea ao Mouso, que é a miña aldea. Tamén, así que, chao. Adiós. Onde se come mellor, en Vimianzo ou en Buenos Aires? Bueno, as dúas, as dúas comidas. E a vida, onde está máis barata? Non, os alá, o de aquí está moi caro todo carísimo. Onde hai mellor festa? Bueno, a festa de Carnés é a festa nosa típica de toda a vida, a que queremos sempre, a que levamos sempre na nosa mente. Con que xente quedas? Diría que a xente nosa de Galicia é maravillosa, pero de aquí tamén. E o humor? A mí gustame o humor galego, porque síntome galego en todo, bueno, identifico moito co humor como con tantas outras cousas ali. En canto ao tempo, cal prefires? O clima de Buenos Aires eu creo que é un pouquiño millor, porque o de Galicia é moi bonito no verán, na primavera todo a encanto, toda a flor, todo a verde, pero o inverno é moi duro.